todos y a todas. Estamos aquí no primeiro de maio e a cucha dixo alto. É claro que a folga xeral só sería o primeiro paso para pararlle os pés a quen queira levarnos ao esclavismo. A CUT xa dixo que a folga xeral por si soa non botaría abaixo a reforma laboral e que esta non sería a única agresión ás traballadoras. Virían máis. E efectivamente, pasada a xenda electoral autonómica, xa temos enriba da mesa os recortes na sanidade e no ensino. Temos tamén a modificación do Código Penal para reprimir aínda máis a quen se mova. E falan dunha amnistía fiscal para os ricos, que evidentemente non ía ser para os pobres. O actual sistema só pode salvarse do presente colapso a costa das traballadoras e dos sectores populares, como converténdonos en escravos, desmantelando a sanidade e o ensino, privatizando todo o público e eliminando os recortando toda a protección social, pensións, baixas por enfermidade, desemprego, etc. Por si isto non fose dabondo, van incrementar a presión fiscal e logo subirán os prezos dos bens de consumo básico, hasta extremos insoportáveis para a maioría social. Eles, os banqueiros, os borbóns, a clase política corrupta, non vai devolver o roubado pola súa propia vontade. Por iso a CUT sigue dicindo que outro sistema é posible. O 1º de maio, Día Internacional da Clase Traballadora, non é unha efeméride calquera. É unha xornada onde todas as traballadoras temos que manifestar na rúa, ademais das nosas arelas de emancipación, como clase, a reivindicación dos nosos dereitos roubados. Este 1º de maio ten que ser a continuidade da riada humana que tomou as rúas de Galicia o pasado 29 de marzo. A CUT chama a toda a clase traballadora a manifestarse en defensa da nosa dignidade, para dicirlle aos que nos explotan que non imos transixir coas receitas capitalistas que nos resolverán a presente crise, porque non a vai resolver. 1º de maio, nesta manifestación, a clase traballadora manifestase.